Boa noite, penso que xa estamos ao vivo. Estamos na sexta edición desta serie de conversas, de entrevistas para avaliar os 40 anos de oficialidade do galego. Estivemos xa falando da década de 70, dende o fin da ditadura franquista, con Martiño Montero Santalla, estivemos nos 80 con Xosé Luis Rodríguez, a década de 90 con Bernardo Penabade, anos 2000 con Carlos Callón, década de 2010, a primeira década deste século con María Vilaverde, e hoxe vamos falar dos anos 20, dos actuais anos 20. Estamos con Carme Saborido. Boa noite, Carme. Hola, boa noite. E con Jon Amil. Boa noite, Jon. Boa noite. Penso que vos tocou a década máis difícil de todas. Porque realmente, nos outros casos, era para avaliar pois unha realidade da que as persoas foran testemunhas e participantes e que xa estaba finalizada. Mas, neste caso, esta última década de feche é casi como de apertura, non? Vamos, penso que iniciar así como unha cousa máis de que pode pasar, non? Porque acabamos de inaugurar esta década. Presento-vos primeiro, Carme Saborido, licenciada en Filoloxía, profesora de portugués no ensino obrigatorio secundario, membro do Consello da GAL, tamén da DPX, da Asociación de Profesoras de Docentes de Portugués da Galiza, moi coñecida polo seu blog Lusopatía e tamén agora como podcaster no programa As Woman's Planers. Jon Amil. Jon é médico, actualmente está emigrado, non? En Euskal Herria. Correcto. E tamén é coñecido polo seu activismo lingüístico. Tamén é membro da AGAL e, ademais, é o responsável dunha das nosas contas máis exitosas, non? Unha organización que é o Consultorio Lingüístico que xeres no Twitter baixo o nome de En Galego. Esti, non? Correcto, son eu. Moi ben. Pois nada, eu creo que tamén está guai así como este perfil, non, voso para tratar agora a actualidade e os desafíos que nos encontramos. Non sei se vos apetece facer un pouco unha pousada, non, de como chegamos aquí, unha vez así como recollendo todo o que nos foron dando tamén das outras décadas, e empezamos a poñer pois algunhas das claves ou dos principais retos, dificultades que podemos encontrarnos hoxe na década dos anos 20. Quen quere empezar? Dá medo, non? Non sei, queres comezar, Jon? Ou comezo eu? Non, comeza. Eu penso que non me corresponde a min moito facer unha revisión disto, porque a revisión xa está feita e xa está escrita, foi escrita por Tiago Pérez González e temos na través un libro que é Breve Historia do Reintegracionismo. Certo. E aí, se queredes coñecer pois como é a historia do movimento de maneira obxectiva e feita por un historiador, iso aí xa está. Ora, da miña impresión persoal, se é o que me preguntas, Charo, pois creo que a dinámica foi un pouco nos inicios moi academicista, despois, como ben dixeches, relacionada con movimentos de esquerda, nos 70, con movimentos políticos, co independentismo, e creo que agora estamos nunha liña de apertura. Xa pasamos así un pouco unha fase que foi bastante didáctica, de mostrar o movimento ao mundo, de mostrar máis capacidade de diálogo, non ser así tan intransixentes como noutras etapas tal vez, e mostrarnos máis ao mundo. Creo que axudou moito toda a forza que tiveron os centros sociais, outros proxectos derivados deles como a Semente, e mesmo o ridiculismo, que fomos capaces de rirnos de nós mesmas e mostrar nas manifestacións, creo que a nosa mellor cara, non estando sempre na pose de, pois, en galego non hai isto, en galego non hai o outro, que problemas todos temos, senón sabendo que esa é unha das realidades, mostrando tamén outra serie de posibles solucións a iso. De facto, non sei, mesmo nas manifestacións moita xente no Twitter comentaba, ben se nota que a GAL vive isto con máis alegría ou estamos a desexar que a GAL entre xa na Quintana.
Hai pouco mandábame o John unha captura de Twitter de alguén nova que dicía que a Gal tiña que renovar a súa imaxe porque ela imaginaba que só eran homes licenciados en Filoloxía e con barba. Eu peco de que son licenciada en Filoloxía. Non Yo da son barba. home e barba non teño, non sí. Pero creo que aí estamos a dar un camiño importante en toda esta renovación. E, de facto, aquí entre os comentarios xa estou a ver xente que vai dar un pulo a esa nova imaxe da Gal, porque estamos nestes momentos a facer un vídeo promocional que sairá daqui a pouco, e veredes que iso, na Gal hai xente nova, xente que non son homes, xente que ten vontade de participar, e temos que feminizarnos e saber contarnos mellor, eu creo. Non sei se coincide John comigo. Coincido plenamente. Sí que, claro, eu máis que nas etapas do orientacionismo o que vexo son os preconceitos históricos do orientacionismo, que sí que ao principio ese preconceito de academicismo, que me sorprendeu realmente cando vin ese comentario no Twitter, porque eu pensei que xa estaba ultrapasado e non, ainda segue vixente. Ver ese preconceito do academicismo, o preconceito do vínculo ideolóxico. Eu lembro cando comecei a ser reintegracionista practicante, por así dizer, cando comecei a escrever os apuntamentos da universidade, por exemplo, en galego reintegrado, unha compañera que me dixo: "Guau, pero tú escribes en gallego radical". Digo, hostia, gallego radical. Claro. E penso que O galego tamén... máis heavy, non? Había unha paisa da Gal que decía, claro. Sí. Claro, eu penso que hoxe en día sí que se está... Ainda esos preconceitos existen e non se ultrapasaron completamente ningún dos dous. Mas sí que vexo que no presente, e sobre todo de cara pro futuro, sí que se está tendo outra imaxe diferente do ortodoxismo, de que non somos nin académicos, nin que somos ideoloxizados para un sitio, que cada persoa ten a súa ideoloxía, mas non como un movimento, e de que o ortodoxismo en sí mesmo unha ferramenta máis e non unha oposición ao que existe. Porque moita xente, o medo que tiña era ese confronto co retiracionismo, dicir, eu teño esta opinión, entón o retiracionismo está na miña fronte porque ten outra opinión diferente, e non, estamos vendo, se estamos mostrando agora que non nos opomos, senón que en moita maneira mesmo nos complementamos, e iso a xente agradece moita xente que tiña unha imaxe negativa do retiracionismo e hoxe en día tena diferente por iso, por ver que é unha ferramenta máis, unha maneira integradora. Que ben, Sí, no, e que ben complementa, porque efectivamente eu penso que todo ese proceso, non, que tan ben trouxo Carme, tamén foi o que nos enriqueceu, non? Eu agradezo aos académicos que estaban na década de 70 facendo esa pelexa, agradezo ás independentistas que estaban naturalizando na rúa e nos movimentos sociais esta ortografía, ao ludo reintegracionismo que lle dou como toda esa frescura. Quer dizer, creo que iso son os nutrientes que chegan a que hoxe haxa toda esta diversidade tamén, non? Entón, sí que me parece así como que tamén empezar con recollendo todo iso é como unha forma chula, non? De reparar en todo o que temos hoxe. Depois, así, a nivel de contexto ou de condicións, claro, 40 anos dan para moito e nesta etapa histórica eu penso que deron para moitísimo, porque unha das chaves que penso que cumpriría analizar é a cuestión tecnolóxica, non? O mundo digital no que nos movemos, que se callar unhas décadas atrás non tiña nin protagonismo, digo, cando se pensaba, non sei, como moito medios de comunicación, xornais, prensa e tal, e hoxe en día temos tanta cousa na rede, non? Pois eso, de Carme que está facendo radio online ou Tillón que estás aí como no Twitter, non sei, que credes, que traeríades aquí? Pode hoxe unha lingua no século XXI existir fora do ecrán? Carme, por exemplo. Pois eu creo que sí que pode, porque de facto no mundo hai 5.000 linguas e iso corresponde con 5.000 maneiras de pensar o mundo diferentes, e non todas esas persoas teñen acceso á net, obviamente, non? Nos ao final tamén formulamos preguntas porque vivenciamos un contexto. Esta pregunta vive do contexto europeo. A nivel europeo, creo que unha lingua, se non está na internet, non existe.
tería moitas dificultades de sobreviver. E máis sendo o galego unha lingua que está a ser menorizada, entón ten que ter a maior presenza. Nese sentido, pois contas como as que xere Joan, vídeos como os que fai o Maragoto, por exemplo, que explica moitas nocións que antes a xente non tiña acceso a ver esas respostas en vídeo. A formación que fai a Gal, por exemplo, coa nosa galaxia, que tamén é online. Creo que son recursos onde a Gal sempre fixo unha aposta firme na comunicación, en abrirse ás redes sociais, non? A contar como era o noso movimento en vídeo. Bom, disto seguro que o Jon ten máis indicios para nos comentar aquí de como cree que vai a conta, se a conta realmente diso derrubou certos preconceitos. Eu creo que sí, polo que vexo cada vez máis persoas, no meu sentimento, creo que cada vez máis persoas utilizan o galego no Twitter, por exemplo, están máis dispostos a aprender e máis dispostos a tolerar tamén, que é importante. Claro que unha das cousas que temos que ter en conta é que non é só o maior ou menor número de reiteracionistas practicantes que haxa, que sí que aumentou e está en aumento, vendo desde a miña experiencia. Vamos ver, non teño uns datos obxectivos, mas teño esa sensación. Mais, alén diso, o que sí que está claro que está a aumentar moito é a percepción social do reiteracionismo positiva. O sea, hai moita xente no Twitter que non é reiteracionista, nin sequer ten excesivo interese no reiteracionismo como movimento, mas sí que defende a xente que usa o galego reintegrado, a norma internacional do galego, como unha forma válida de escribir o galego. Eu penso que ese é un avance moi importante, ver xente que non é reiteracionista practicante, que defende o dereito da xente a selo, a ser reiteracionista. E eu penso que é un avance social moi importante que estamos a ver hoxe en día. Sobre o papel das tecnoloxías no galego, claro, o reiteracionismo é temos 40 anos de historia moderna, do reiteracionismo moderno, e non é para nada a situación actual como era na época de Carballo Calero. O sea, Carballo Calero na vida imaginou que podría haber esta revolución. Naquela época, Portugal era unha cousa que estaba aí ao lado e o Brasil era un soño afastado onde emigraba xente. Hoxe en día, Brasil e Portugal están aquí, no outro lado do ecrán. E temos acceso a todo o que nos trae Brasil e Portugal, todas as producións, toda a conversa que se fai na internet, nas redes sociais de Brasil e de Portugal, témola aquí ao noso alcance. E iso é unha cousa que está a beneficiar moito o reiteracionismo porque estamos vendo unha utilidade para a nosa lingua que de outro xeito non veríamos tan clara. Porque no momento en que estamos consumindo produtos portugueses e brasileiros e de outras partes da lusofonía, non quero facer menos de ninguna parte da lusofonía, feitos na nosa lingua e vemos que temos acceso fácil a eses conteúdos, vemos unha utilidade que non vemos no día a día fora da net. E se cadra no día a día, vendo a televisión en español, lendo xornais en español, non temos unha necesidade, non vemos unha utilidade na nosa lingua e temos un preconceito noso de o galego non vale para fora, a internet danos a perspectiva de que existen máis foras, de que fora non é só o que hai o noso leste, senón que fora é o que hai o noso sul e o que hai do outro lado do Atlántico e o que hai por todo o mundo en xeral. Entón, é unha perspectiva moi interesante que dá máis forza ao noso movimento. Sí, supoño que aí hai unha parte que é como máis de análise interna, non? De experiencias dentro do movimento, dentro do reintegracionismo, ou que oportunidades podemos ter na net, e depois hai unha cousa como igual nun nivel máis macro dentro da Galiza que é realmente iso está a acontecer. Realmente as persoas están a consumir máis produtos da lusofonía porque teñen acceso a iso? Ou ao final a vía de pesquisa, non? E o ámbito no que seguimos a pesquisar é a través do castellano. Eu creo que aí o peso educativo é completamente fulcral.
Por poñer un exemplo, hai 2 anos, traballei 2 anos seguidos no IES Macías o Namorado, entón sempre propuña unha tarefa aos meus alumnos, porque Macías o Namorado deses trovadores aos que tampouco se lles fai moitísimo caso nos manuais de lingua e literatura galegas, o que corresponde á Escola Trovadoresca Galego-Castellana. Entón, tiñamos unha estatua, temos unha estatua en Padrón, 2, por acaso, o nome do instituto e pouco máis. Entón tampouco quería que o alumnado deixase pasar todos os anos de escolaridade sen saber un pouco máis desa figura. Propuxen unha batería de, pois, imaginade, 20 preguntas e dixen que todas esas preguntas tiñan a súa resposta na Wikipedia. Que pasou? Eu fixen iso xa de propósito porque sabía que así que colocasen Macías o Namorado, o primeiro resultado que ia aparecer na súa barra de pesquisa ia ser o resultado da Wikipedia en español. Só un segmento moi concienciado da turma ia buscar as respostas á Wikipedia en galego. Entón dixeronme que destas 50 preguntas ou 20 que propuseches, só fomos capaces de responder 10. E eu dixen, obviamente, porque esas 10 son as que estaban propostas como respostas na versión do artigo da Wikipedia en castellano ou na versión do artigo da Wikipedia en galego, que sabedes que a Wikipedia se lle dades a un botonciño de trocar lingua, pois aparecen outras versións do artigo. Non son traduzóns moitas veces, son outras versións que acrecentan máis anedotas ou outras informacións diferentes que poden estar máis menos resumidas. Entón, eu as preguntas todas que formulei eran respondidas se mirabas as entradas en portugués, en castellano e máis en galego. E así fixemos durante todo o ano e ao final foron máis ou menos habituándose a que tiñan outra ferramenta ao lado que era tamén a lingua portuguesa. Eles eran capaces de entender o que ali estaba escrito e creo que se desde a parte educativa todos fixésemos iso, a hexemonía lingüística era outra. É certo que falta bastante para que cheguemos a ese modo de pensar, mas eu creo que é crucial, porque senón o que vamos facer é, imaginade que queremos buscar razas de cans potencialmente perigosas. O que fai calquera persoa por defecto é colocar na barra de pesquisa razas de perro potencialmente peligrosas. E ao final, todo o noso universo de consumo cultural vai ser fornecido en castellano. É un pouco o que creo que está aí na chave. Pode haber sobre isto algún senón por aí, por así dizer. Por exemplo, a xente dirá, pois eu procuro cousas sobre aguas estagnadas e saenme resultados do Brasil, o que me vai é avisar sobre os perigos do dengue. Claro, iso é capaz de acontecer. Mas tamén acontece continuamente cando faz unha pesquisa en castellano e ao final o universo é para quen vive en Burgo de Osma, que non son as mesmas características nin condicións para alguén que vive na Galiza. Na súa realidade, a realidade é diferente tamén. Non sei, John, que pensas? Eu penso que neste tema temos 2 inimigos moi poderosos que se chaman algoritmos e inercia. Dunha banda temos os algoritmos que están todo o tempo conspirando na nosa contra. Porque Google, mesmo tendo as configuracións en galego ou en portugués, en galego RAC ou en portugués de Portugal ou portugués do Brasil, e configurando todo ben, como che recoñeza que a IP está no Estado español, vai primar sempre resultados españois. E mesmo tendo todo configurado, unha persoa que non sexa retiracionista, que teña todo configurado escrupulosamente en galego RAC, e faga unha pesquisa no Google en galego RAC e poña razas de cans potencialmente perigosos, na primeira página de resultados a maioría van ser razas de perros potencialmente peligrosos. E iso vexo cada día, porque acontece a xente do meu redor. Entón temos aí ese algoritmo que está conspirando na nosa contra. Non teño clara cal é a solución aí. E por outra parte temos o problema da inercia, que é que se todo nos ven en castellano
Nos entendemos o castellano, por inercia, vamos continuar co castellano. Se eu pesquiso unha cousa en galego, aparece o resultado en castellano, e a resposta que eu quero, doulle e non pregunto máis. Se compro un computador e ven configurado en castellano, entendo o castellano, non me preocupo en polo en galego, porque se cada non teño ningún coñecemento para facelo, ou non teño a vontade de facelo porque require un esforzo. E ese é un dos graves problemas que temos tamén, que usar o galego na rede requer un esforzo consciente e unha batalla constante que a xente non ten por que estar disposta a luitar todos os días. Porque moita xente concienciada, sí, mas a maior parte da xente di, pois, veña, pois, se entendo ben, que máis ten? E ao final o que fai é alimentar o algoritmo que di, pois a xente galega, galego falante, ve os resultados en castellano, enténdeos, valelles, pois vamos mostrarlle máis aínda en castellano. E entón, claro, como loitamos contra todo iso? Eu penso que a maior interazón co mundo lusófono só pode traer vantaxes nese aspecto. Se cadra non podemos loitar, o sea, se cadra é... Primeiro temos que dicerlle á populación que ten acceso ás cousas en galego e que ten acceso tamén ás cousas en portugués. E require moita pedagogía. Pedagogía que non sei até que punto a xente está disposta a facer, sequera. Sobre todo co tema do portugués. E despois eu penso que fai falta tamén moito uso desta nova dinámica para que os algoritmos aprendan. Porque ao final os algoritmos van mostrar o que a xente quer. Ou seja, YouTube mostra os vídeos que pensa que tú vas querer ver para estar moitas horas vendo vídeos. Ou o TikTok, por falar nunha rede máis moderna. Se conseguimos alimentar que a xente galega quer ver vídeos portugueses, vai comezar o algoritmo a mostrar vídeos portugueses a xente galega. E iso requer unha pedagogía previa, unha loita para que os algoritmos comecen a aprender tamén e sexa todo como unha retroalimentación. Entón, é moi complexo o camiño que temos por diante. Hai unha parte que dá medo, porque pelexar contra o algoritmo, imagíname contra un robot aí. Vou recuperar, se vos parece, algúns comentarios que saíron alrededor desto que estábamos a falar agora. Xorxe Méndez di: unha das iniciativas da GAL nun pasado recente foi abrir a asociación a persoas lusófonas. O que pensan que estas persoas poden acrescentar á causa do reintegracionismo? Se callar falou tamén así un pouco no primeiro momento, non? Cando empezamos a falar un pouco dese proceso da organización. Non sei se algunha de vos ten resposta para Xorxe. Primeiro que, claro, se o que estamos a dicer que a nosa lingua é común para todos eses países lusófonos, se non temos contacto con persoas lusófonas, isto perde moito sentido. Como fixeches tamén unha explicación, Charo, de eses primeiros momentos do reintegracionismo, tamén imagino que todas esas persoas lusófonas nos tempos en que as comunicacións eran moi complicadas, non había internet, pois todo ese estudo gramatical se non chega a ser por troca de, imaginade, pois por troca de cartas, conversas epistolares que había antes, tamén todo isto sería absolutamente complicado, non chegaríamos sen esas persoas lusófonas ao camiño en que estamos hoxe. Hoxe, pois iso, grazas ao Twitter, sí que se ve, iso que o Twitter non é unha das redes máis utilizadas en Portugal, mas sí que estou a ver que chega máis xente curiosa de Portugal a preguntar por esta causa. Tamén é certo que, por exemplo, o Laxón fixo recentemente un vídeo e ten máis vídeos que explican o reintegracionismo, só que desta volta fixo en colaboración con Portuguese with Lío, por exemplo, o apuntamento lusófono, non, que fai o Digo Choeu, pois tamén ten un colaborador portugués. Eu sí que noto certa sintonía, moita máis sintonía de colocar sempre alguén de Portugal a reafirmar esta causa ou a facer que fagan parte desta causa. Senón non terían sentido pois certas cooperacións que existen entre a RTP ou a TVG, non? Programas como Auga Seca ou Vida Agopalas que houbo, para min é esencial que existan persoas
do Brasil, de Portugal, dos restantes países lusófonos dentro deste movimento. É o mesmo que cando alguén di a parte de normalización lingüística nun IES, para realmente ser normalización, debería de corresponderlle a todo o profesorado que non fose de galego. Entón, nese momento sí que sería algo normal. Pois neste sentido igual, se veñen máis á causa e non somos sempre os galegos os que estamos as persoas de Galiza os que estamos a dicer isto, pois é moito mellor que se sume xente, obviamente. Eu penso que non hai nada que dé máis autoestima lingüística, por chamar de algún xeito, que facer un vídeo en galego e de repente ver que tes comentarios do Brasil, de xente brasileira aleatoriamente comentando que bonito, que entendo todo o que dis, que ben que estou vendo este vídeo, porque iso racha completamente o preconceito de se fago un vídeo en galego ninguén o vai ver, ou van o ver só xente galega. Ver que o galego rompe fronteiras é un chute de autoestima, de decir, wow, o galego ten sentido facer cousas en galego. Porque hai moito preconceito de non vou facer cousas en galego na rede porque vou chegar a pouca xente. Que mesmo que chegas a pouca xente, tampouco sería un argumento válido, porque todas as linguas son válidas, teñan poucos ou moitos falantes. Só que a nosa ten moitos falantes e non vamos renunciar a iso. Entón iso. E o feito, penso que, sobre todo tamén, que na lusofonía nos coñezan a nós, coñezan a nosa situación lingüística, tamén axuda a derrubar esas barreiras dos portugueses falando en portuñol cando vas de visita a Portugal. Non, ese argumento que usa moito na nosa contra o tercismo de, es que yo fui a Valencia a comprar toallas e me hablaron en castellano. Eu xa, porque se cadra tú non falache galego ou a persoa que escutou galego non sabía que tú falabas galego ou non recoñeceu o teu lingua como galego, pensou que estabas a esforzarte ou quixo ter unha simpatía contigo falando a túa lingua, pensando erróneamente que a túa lingua era o castellano, e se nos coñecen tamén, derrubamos ese preconceito. Entón, só pode ser bo. Aliás, mesmo antes das tecnoloxías, creo que xa ten habido aliadas moi importantes, sobre todo da parte de Portugal, non? Por territorialidade. Desde xente que se exilou e estuvo ali protexida, non sei, pensaba nalgúna das outras entrevistas aí a Rodríguez Lapa, ou outras persoas que teñen sido, bueno, Teo Seca, non? Como moi xenerosas e temos recibido tamén de aí moita solidaridade. Depois tamén outra das cousas que decíades vos que me lembrei agora foi do vídeo, un vídeo recente que sacou precisamente a Asociación de Docentes de Portugués na Galiza, que era todos eses recursos. Canta xente aí agora que está a escrever, por exemplo, español con seseo, porque hai como cousas da América Latina, non? Que se sesean e se pon iso na moda. Pois tamén todos eses recursos, sí, na liña que tú colocas, non, John? Como canta a riqueza. Onte falaba con Carme e comentábame unha anedota, lembras, Carme? Citabas un filme, como era? Sí, pois eu sempre fago moitas analogías con filmes porque os desfruto moito. E lembrome aí, creo que foi na década de 90, estar a ver Good Will Hunting, que creo que se traduciu a nosa lingua como o bon rebelde, o genio indomável, unha cousa así, non sei agora. Poñemos un pouco un antecedentes de que trata. Están por unha parte o Matt Damon e o Ben Affleck, que son así como dous amigos, rapaces de bairro que teñen bastantes dificultades económicas, e o Matt Damon sempre está metido en moitísimos arillos e ten que terminar por facer bastantes traballos á comunidade, e nun deses traballos á comunidade ten que limpar unha universidade por dentro. E descóbrese que ele é un rapaz de altas capacidades. Só que ele non chega a asumir que é un rapaz de altas capacidades porque toda a vida se lle dixo que era un rapaz de bairro, que non ia chegar a ningunha parte, entón ofrécenselle moitas oportunidades para ir estudar á universidade, a non sei donde máis, pero sempre a rexeita porque prefere estar co seu grupo de amigos. Até que un amigo lle di: ti, de todos, tendo altas capacidades, és o máis tonto de todos. E el fica moito sorpreso e di, pero como vai ser isto? E di, que como se a mí me tocase un billete da lotería, tivese o billete da lotería premiado e nunca o fose cobrar. E dixen, isto igual o que acontece cando nos contan o que é o galego na escola,
para min é como ter un billete de lotaría e que me digan que son pobre e que estou en precariedade económica e que me oculten que sí que teño diñeiro. Moitas veces, como vos dicía antes, explicamos o reintegracionismo e non sempre é ben entendido. Unha das críticas que lle vexo ao reintegracionismo no Twitter é que a xente di, e a mí que máis me dá que o galego teña 10 falantes ou 300 millóns, efectivamente. Unha lingua non vai ser máis importante ou nen sequer vai ser máis útil por iso. Ora ben, se a realidade é esta, non tes por que cair na ocultación. Entón, eu creo que o reintegracionismo luta contra esta ocultación que se fixo. Estáche dicindo que ti tes o billete de lotaría premiado e que podes ir cobralo. É o que me parece de importante. Eu adorei, Carmen, sí. E penso, de feito, penso que podemos entrar aquí un pouquiño na cuestión do ensino, non? E de descubrir, digamos, de desvelar, non? Ese engano no que... Antes de mudarnos de tema, quería apuntar unha cousiña máis sobre a tecnoloxía, se me permitides. Sí, de feito non iba a abandonar porque temos uns cuantos comentarios, pero se queres comentar tú antes ou prefires que recuperemos o que está falando a xente aquí connosco e se cadra xa... No, se me deixas un segundiño, porque quero apuntar unha cousa, que é unha crítica que recebo moi comúnmente en galego cada vez que falo de colocar os dispositivos electrónicos en portugués. Que é a crítica de, pois entón, se xa está en portugués, para que vamos luitar polo galego? Pois veña, todo en portugués e acabamos con toda a industria galega. E como, non. O sea, hai xente que parece que lle gusta estar na loita e que prefere non aproveitar as potencialidades para loitar máis, pensando que vai haber máis loita, cando que hai é todo o contrario, unha rendición caro castellano. Temos que loitar, por exemplo, porque o iPhone estexa en galego rap, sen dúbida. Mas mentre loitamos por iso, temos que fomentar que a xente use en portugués, porque senón a alternativa qual é? Telo en castellano, estar usando castellano, estar recebendo os castellanismos constantemente, deixar permear o castellano na nosa lingua, mostrar os algoritmos que somos falantes de castellano, para que nun futuro posible poda haber o galego rap, ou aproveitarmos entre mentres a potencialidade do noso idioma, falarmoslle a Siri en galego, Siri configurado en portugués, que o entende bastante ben. E, ao mesmo tempo, loitar, porque a nosa lingua, coa nosa idiosincrasia propia, o galego propio, con N ou con NH ou con ñ, estexa presente con o noso sotaque, no futuro, loitando para iso, mas aproveitando ao mesmo tempo. E outra das cousas é que, moi ben, se collemos traducións de libros portugueses, por exemplo, non faría sentido ter traducións galegas. Primeiro, é mentira, porque se a xente recorrese as traducións portuguesas en vez das castellanas, iso non ia facer que non houvese traducións galegas, senón que simplemente ia facer que a xente consumise menos castellano e tivese un galego menos castellanizado. E segundo, tamén está a potencialidade de poder producir aquí series galegas nosas para nós e exportalas ao mundo lusófono. É unha oportunidade tamén para as nosas creacións, ou escrever libros galegos coa ortografía integrada e vendelos no mundo lusófono. Quizá non se vendan moito, quizá non vexan moita xente as series, mas con que 10 persoas portuguesas consuman un libro galego que de outro xeito non consumirían, son 10 vendas máis das que habería de outra maneira. Sempre vai ser algo que sume. Entón, iso, que usar o portugués nas redes sociais, na tecnoloxía, non resta, senón que suma. E xa está. Calo a boca, perdoar. No, está genial. Está genial, ademais, traer iso de que moitas veces nos falan de xa virá o teu momento, non? Ou espera que a revolución xa vai ser. E mentres esperas, non, mentres esperas acabouse. Entón, esa cousa de telo xa disponible está genial. Mira, outra das preguntas que tiñamos seguía sendo coa cuestión tecnolóxica e é Gabri Fuentes que di como facemos para ter unha experiencia de usuaria en galego máis enmarcada en Galicia? Penso que fala respecto desa cousa do algoritmo, non? Que falábamos. Por exemplo, o TikTok en galego do Brasil fornece promozóns do Brasil, que non sería o público do teu entorno. Claro, aí con certeza sabe o Joan mellor que min, porque non teño nen entrada nesa rede social, xa estou bella demais. A ver, primeiro o ideal sería conseguirmos, de alguma maneira, que os algoritmos ou que as grandes empresas
tivesen a Galiza como unha rexión específica. Rexión no sentido de rexión xeográfica, como ten outras rexións do mundo, como rexión xeográfica diferenciada. Porque ata agora non somos unha parte máis de España. Entón, a nós vai nos mostrar o que está de moda na España. Se conseguísemos que, de alguna maneira, que non sei cal pode ser a maneira, porque non teño o coñecemento de que pode ser, nin que pasos poden dar as institucións galegas, nen se queren dar eses pasos, para sermos un ente diferenciado. Eu penso que iniciativas como Puntogal fixeron moito nese aspecto, mas as grandes empresas non están a tirar partido diso. Non existe un Google.gal configurado en galego que dé a preferencia a nosa lingua a resultados feitos na Galiza. Non existe iso. Oxalá houvese e oxalá haxa, mas agora non existe. Entón, eu penso que iso sería o primeiro punto fundamental, que na rede contásemos como Galiza e non como España. E segundo, para ter unha experiencia máis galega, o que temos que facer é crear máis comunidade galega. Por exemplo, no GaliTwitter, sí que está habendo unha comunidade galega moi grande, ou moitas comunidades interconectadas, realmente non existe un único GaliTwitter. E entón iso ensina os algoritmos que existe unha burbulla galega de conteúdo diferenciada da burbulla española de conteúdo, mesmo que, como nun diagrama, pois haxa certo solapamento. E eu penso que iso é o que pode facer que exista unha experiencia máis galega. Que a xente... Mas claro, que isto é todo moi complicado. Isto todo depende de algoritmos que non se sabe moi claramente do que son, que dependen de empresas que o que queren é maximizar beneficios, minimizando gastos, e que van facer todo o posible por apostar en cousas que vayan gostar a máis xente. O Twitter se pode traducir a interface o castellano, non o galego, nin o catalán, nin o euskera, vai preferir facelo, porque o que quere gastar menos en traducións. Se a Netflix pode emitir o conteúdo en 2 linguas e non en 50, vai preferir facelo en 2 porque é máis barato. E temos que lutar contra iso. E entón é todo moi complexo. E Gabri, sinto non ter a solución a todo isto. Bom, penso que colocaches unhas chaves aí interesantes, John? Obrigada. Vou facer un repaso de outros comentarios que tamén tocan así por cima. Ás veces hai algúns que penso que eran como respostas a unha frase ou a un momento puntual e se cadra non estiven rápida para recuperalos. Milton Banda di, boa tarde. Ese tema me parece moito importante e debería se tornar viral nas redes sociais. Grato a todos. Algo lle pareceu interesante, supoño que relativo a isto. O Neumático di, e tamén que o algoritmo mostre que es galegues criamos ao Brasil e Portugal e outros lugares da lusofonía. Xa hai unha conversa aquí nos comentarios, porque Gabri contesta ya, coincido, e Milton tamén respostou, tes razón, John. Outra persoa de Portugal, Nuno Almeida, di, sou portugués, comecei a seguir o mundo galego e verifiquei que nos foi omitido na escola que temos un pasado en común. Aquí, a respeito disto que di o Nuno, até penso que foi o Jorge Mendes que publicou unha hola, Jorge, corrígeme se eu estou enganada, que penso que publicou unha fotografía dun manual escolar de Portugal que tiña unha imaxe para iluminar de algún libro noso da Traves Editora. Entón, aí sí que tamén penso que ao final nunca falamos, sempre falamos un pouco de que cousas están a mudar aquí, mas falamos pouquísimo de se hai algún movimento en Portugal ou no Brasil que tamén nos abrace a nós. En ese sentido, eu fiquei maravillada de que ese libro escolar recollese algún texto da Traves Editora. Evidentemente, a educación ten que mudar, tanto na Galiza, como falei do filme de Good Will Hunting, é dicir, iso non pode ser ocultado, e tamén non pode ser ocultado nos manuais portugueses, obviamente. Ten que aparecer que a orixe da lingua é a Galiza, mas aí tamén hai moito que escarabellar en cuestións políticas dos dous lados, obviamente. Sí, de feito, eso noticiámoslo no PXL tamén. Pareceme que era de Marco Neves, en concreto, a historia da lingua. Bon, aparece tamén aquí un saúdo de Antón Quintela que di excelentes reflexóns. Xico di, a min o Google Maps enténdeme ben en portugués. E Gabri responde de novo totalmente, John, hai que facer ver que o uso do portugués é unha ferramenta moi útil, cando menos non me entres tanto.
e tamén, agradece finalmente, xenial, xa temos a xenda para a mudanza, pois. Eu penso que agora sí que, como recollendo esta parte de tecnoloxía que tamén se conecta, iría a questón do ensino. Aliás, agora que estabas a falar desa necesidade tamén, que ten tamén tanto de político e de historia, de problema non político e de historia, ti, Carme, por exemplo, como profesora de portugués no secundario, non sei quais pensas que son como, porque ao final, se miramos, parece que a escola foi o principal axente castellanizador, non? O españolizador da Oliza nestes 40 anos, as estatísticas, non? De falantes. Qual é o panorama agora? Pois o panorama non é moi aconchegante para as cuestións lingüísticas. Eu, como persoa que tamén está en docentes de portugués na Galiza, para min é fulcral que exista en máis liceos a materia de lingua portuguesa, porque eu vexo que aí é unha estratexia forte. E é a seguinte, que eu vou explicar. O galego xa está como materia, non? Nos nosos currículos e ten unha serie de horas. Mas sabemos que teñen que ser leccionadas en galego outra serie de materias e aí non hai un movimento fiscalizador que vai a ver se realmente iso está a acontecer e sabemos até que existen truques de, pois, eu dou a materia en castellano e despois os exames que son as cousas que están escritas, por tanto van permanecer, fagos en galego porque se ven en inspección, digo, pois eu teño as cousas en galego, non as ves que están aquí. Entón, aí hai pois, demasiado xeitiño, como dirían no Brasil. Do meu punto de vista, se xa temos a materia en galego que vamos ter, e é difícil que vayamos convencer a masa do claustro para facer cumprir a lei, porque ao final os profesores e profesoras tamén están aí, están dun lado do outro, interesanse polo galego ou non. Se hai a materia de portugués nos liceos, sería sumar máis horas de exposición, é dicir, son rapaces e raparigas que van a estar máis tempo adquirindo input nesa lingua. E aí quero dicer que, por exemplo, quen estuda galego e está a estudar galego en aulas de galego, ao final compra unha novela que lle manda comprar a profesora e nesa novela pode aparecer o infinitivo persoal ou non. Mas eu, como profesora de portugués, garántote que se te mando ler un romance en portugués, o infinitivo persoal vai aparecer, porque non é algo que o portugués escolla, é unha cousa que está aí. Entón, vas readquirir moitas cousas que tal vez dos teus avós para ti foron perdéndose. E aí o portugués non mantívas, entón ese input sí que o vas ter de seguro, porque non é un escritor moderno na Galiza que xa teña uns usos do galego completamente diferentes, non, é alguén que conservou o futuro conxuntivo, que conservou o infinitivo persoal. Entón, para min, é gañar tempo de exposición. Sei que tal vez non sexa a maneira máis rápida, pero para min é fulcral que isto exista. Eu sentí moitísimo orgullo cando a miña primeira, o meu primeiro destino foi na Guarda, no IES a Sangriña, cheguei, e isto teño que agradecerlle todo o imenso traballo que fixo Alberto Viso, que foi a persoa que deixou a materia e as cousas para que eu chegase, e fixo un traballo imenso, e ali tiñamos e teñen portugués primeira lingua, portugués segunda lingua e aínda un auxiliar de conversa que vai ali 3 días por semana. Contactos con Portugal, posibilidades de ir a Portugal as que quixerdes. Para min aquilo foi maravilloso chegar ali e sentirme ridícula, e explico por qué. Foi maravilloso chegar ali e sentirme ridícula facendo a pregunta no primeiro día de aulas, e a pregunta era que por que estudaban portugués. E as persoas dixeronme, e esa pregunta a que ven? E entón eu dixen, claro, que estupidez de pregunta fago, se eles levan aquí 11 anos a estudar portugués, se o portugués aquí está normalizadísimo. Esa pregunta cabe no primeiro ano de leccionar portugués nun IES calquera, pero aí era unha situación normal.
Entón, é unha situación que eu gostaba que se dese en todos os centros da Galiza, que me dera a min que iso chegase a acontecer, oxalá. Aquilo estaba normalizadísimo, entón veñan máis e esa sangriña ás nosas vidas, que me dera. Sería ese un tipo de binormativismo? Ou unha maneira de introdución do binormativismo, se callar, así a partir da introdución do portugués de maneira maioritaria en todos os centros? Lembremos que a Paz Andrade é unha lei que está aí, que ten moitas potencialidades tamén como de caraliñas para poder abrir na próxima década. Eu sei que pode ser feito así ou pode ser feito metendo cada vez máis conteúdos de galego internacional ou portugués ou como lle queramos chamar noutras materias. Que pasa? Que para meter eses conteúdos noutras materias ti tamén necesitas formar os formadores e formadoras. Claro, aí tamén vexo un desafío. Non sei, o Jon, por exemplo, podería estar agora tamén comentándonos como é o sistema vasco. Tamén é unha solución que aquí o oficialismo nunca se atreveu a colocar na mesa. Supoño que por críticas á segregación e egoístamente tampouco me parecería unha solución pésima nin má, porque estou vendo que o sistema da semente nos anos de infantil e primario funciona para os rapaces conservaren a lingua e trátase dun sistema de inmersión que supoño que o sistema vasco, que o sabe explicar moitísimo mellor o Jon que min, tamén quere proporcionar ese ambiente acolledor para quen fala outra lingua. Porque antes comentabas, Charo, que a túa nai podía sentir vergoña de non saber falar ben o castellano cando comezou a escola. Claro, agora non hai esa vergoña. E tampouco creo que exista unha vergoña ou unha violencia, por así dicer, a quen fale galego. Non che van dar cunha regua nos dedos, iso non vai acontecer. Nin a mesma marca de clase, non? Sí, claro. Que era como esa análise que se facía na década de 60 de o pobo fala galego, as elites, a metrópole fala castellano e hoxe en día, pois, claro, non que mantemos acontece e que non debemos pasar por alto, porque sí que acontece. Que esas persoas son singularizadas, igual que se ti és a única persoa racializada, por exemplo, de un grupo, sempre te vas sentir o único dese grupo, non? Entón, canta xente, alumna ou alumno meu, non é o único que fala galego da turma e di, son o único que fala galego da turma, ou o único que fala galego de todo o segundo de BAC, por exemplo. E iso tamén penso que é un peso nas costas de alguén duro de levar, non me parece unha situación sempre moi cómoda. Queres comentarnos, Jon, así como exemplo vasco, se pensas que podría ser de utilidade ou... Primeiro, o caso vasco é moi complexo porque Euskal Herria está dividida en varios territorios moi diferentes entre eles. Está, por un lado, a Comunidade Autónoma Vasca, coas provincias de Guipúzcoa, Vizcaya e Araba, que ten unha idiosincrasia, e dentro delas, cada territorio histórico, Guipúzcoa, Araba e Vizcaya, ten tamén unha idiosincrasia moi propia. Está o caso de Nafarroa, da Navarra, que ten outras circunstancias completamente diferentes, e está o caso despois de Iparralde, as tres provincias, os tres territorios vascos que están sob o Estado francés, con outras circunstancias totalmente diferentes. Eu centrándome no caso do que coñezo que é en Guipúzcoa. O que penso que temos moito a gañar é coa inmersión lingüística en infantil. E penso que é unha cousa que temos que facer xa urxentemente na Galiza. E explícome. Eu teño aquí unha prima aquí en Guipúzcoa que ten 3 anos. E teño tamén amizades na Galiza que teñen crianzas de idades aproximadamente iguais. Aquí, a miña prima foi a unha escola pública infantil e todo era en euskara. Había unha inmersión lingüística completa.
nunca se valorou outra opción. Era como, hai que levar a escola infantil e é todo en euskera, porque a escola infantil é en euskera. E nesa escola infantil está nun bairro que é dos bairros con máis inmigración diría que da cidade en que estou, non sei da provincia inteira, mas sí da cidade. Inmigración, dun lado, houve inmigración nas décadas pasadas de xente de outras partes do Estado, xente galega, por exemplo, por iso estou aquí, xente andaluza e xente extremeña, e hoxe en día xente tamén de outros países, tanto da África, da Asia ou da América do Sul. E todas as crianzas de todas as familias con todas esas diferenzas culturais, con todas as linguas diferentes que teñen na casa, todas chegan á escola infantil e todas falan en euskera. E todo en euskera. E todas as cancións infantís que cantan son en euskera. E todos os xogos que fan son en euskera. A miña prima non sabe cancións infantís en castellano. Eu non sei cancións infantís en galego. E paso, comparo iso co caso galego das miñas amizades que tiñen crianzas. As crianzas son galego-falantes, están na escola pública. Non, na escola pública non, están en escolas infantís non públicas, non son públicas. Mais pronto, escolas infantís da Galiza e teñen consciencia lingüística a certo ponto e dixeron na escola queremos que as nosas crianzas reciban educación en galego. E o que aconteceu foi que a profesora, cando fala con todas as crianzas, fala en castellano, cando fala co resto de crianzas, fala en castellano, e cando fala especificamente con ela, fala en galego. O que acontece? Que esa persoa está vendo, como dicía antes a Carme, que é un bicho raro, dicindo, pero eu porque son diferente ao resto? Non quero ser diferente ao resto, eu quero ser igual. E estamos vendo o galego como algo que isola, non como algo que cohesiona. E penso que é fulcral que todas as escolas infantís da Galiza sexan plenamente en galego. Que todos os xogos infantís que fan os nenos sexan en galego. Porque é a única maneira, primeiro, de que adquiran os coñecementos básicos do galego e de que adquiran unha non sei como expresarlo, un cariño, un amor para a lingua galega, un aprezo, un apego. Porque se non teñen ese apego na infancia, é complexo que despois o vayan a adquirir. Entón, penso que unha cousa que é necesaria xa nas escolas infantís de toda a Galiza, todo tiña que ser obrigatoria a inmersión lingüística en galego. Despois, avanzando máis no sistema educativo, poderíamos valorar outras opcións, o modelo vasco, o modelo catalán, mas o que é a educación infantil tiña que ser plenamente en galego e unha cousa urxentísima. Porque estamos a quedar sen crianzas que falan galego. Ou seja, estamos vendo un proceso brutal e como non o paremos xa, vai ser moi complicado. Porque aparte, outra cousa que vexo eu é que está a ser moi... Estamos a perder moito tamén a adquisición do galego. A xente non aprende ben o galego. Existe moita xente que está agora na etapa adultos novos, non? Nos 18 anos, 20 anos, que agora queren pasar o galego e teñen problemas reais porque non saben falar galego ben. Non son capaces de falalo ben, entón están aprendendo agora de adultes a falar en galego. E é un problema tamén, porque se non garantimos que a xente coñeza ben o galego, non podemos garantir que podan falalo con liberdade, se queren. Porque mesmo querendo, moita xente acaba por ceder porque xa non é capaz. Entón, é imprescindível que teñamos inmersión lingüística en galego para todo o mundo. E as sementes fan moi ben o seu traballo, e non quero criticar as sementes aquí neste directo, mas é insuficiente. Porque noutros sí distía. Non me malinterpretedes. Non me refiro a iso. Non quero facer unha crítica a semente agora. Ni noutro contexto. Mas é insuficiente, porque a semente chega a familias que xa teñen unha consciencia lingüística. E está moi ben para que esas crianzas non perdan o galego. Mas temos que conseguir que ningunha crianza na Galiza perda o galego e que crianzas que de outra maneira non poderían adquirilo o adquiran. Ese é o grande reto que temos por diante, o grande desafío que temos por diante. Xa está. Que interesante. En realidade, con isto da urxencia, penso que son ese exemplo vivo, non? En plan, é urxente, facémolo nós.
Non esperar a que a administración o poida resolver, non? Eu creo que nese sentido foi un exemplo de eficacia e de dinamismo e de capacidade. Despois, efectivamente, a capacidade de chegar a máis ou menos familias. Vou recuperar os comentarios e penso que a cuestión agora vai dar a pé a moitas outras cousas, non? Isto que... Sí, descúlpame, Charo, se podemos aínda falar da educación, porque sí que me ficaron algunhas cousas por dicer. O do John das escolas infantís é algo que eu vivo en carnes todos os días, porque son nai e até a miña filla vai a unha escola que depende dun organismo público e non teño garantido que a miña filla receba educación en galego aí tampouco. Sei que iso tamén será singularizada porque no momento en que todo o grupo vai a comer dirán, venga chicos, todos a la fila. E no momento en que se dirixan a miña filla diránlle, queres carne ou peixe? Porque a miña filla e porque eu dixen que fose iso aí en galego. Pero eu tampouco estou ali para revisar se iso acontece e como nai eu debería de ter a seguranza de que iso acontece. Entón o que apunta Charo que é a semente obedece a unha necesidade dunha circunstancia, creo que é o que debemos tamén destacar, é dicir, se as familias ficasen tamén de brazos cruzados, pois máis se tería perdido. Entón, concordo co John en que ese modelo debería de ser espallado mesmo a persoas que non teñan esa consciencia lingüística, mas se as persoas que teñen esa consciencia lingüística non teñen esa escola, pois tamén vamos aínda peor. E por outra parte, non quería deixar, xa que estamos falando de iniciativas que están fora da escola regrada, digamos, ou fora da escola que a Xunta ofrece, creo que é interesantísimo falar de os obradoiros OPS, que son algo que fai a GAL e foi tamén unha iniciativa social que chegou aos centros públicos da Galiza. Aí, Graciela, que estás por trás disto, deste vídeo tamén, pois obrigada por todo ese traballo que faz. Para que non saiba que é isto dos OPS, pois son obradoiros de 2 sesións, isto é 120 minutos, onde se lle explican a grupos grandes de rapaces e raparigas como a través do galego poden chegar a aprender con unhas nocións basiquiñas un pouco de portugués ou un formato de galego internacional. É un obradoiro do que toda a xente sae satisfeito e lanza unha mensaxe que eu creo que é importantísima e que nunca se di na escola pública, que é pois eu falo galego e mira que ben puden entender isto, como me xafei neste audio, porque nunca antes me tiña exposto a informacións reais en portugués e fun capaz de entendelas, porque ali pois fanselle audios como que pode acontecer nunha escola de idiomas, unha canzón e preenches ocos, por exemplo. E son capaces de facelo, se nunca teren sido expostos, xa digo, a ese formato de lingua. Os rapaces e raparigas que non son galegofalantes di, pois tal vez eu me estexa a perder algo. Creo que aí incide no valor da utilidade, que era o que falaba John ao inicio desta conversa, e creo que hai que aplaudir que isto sexa unha iniciativa da nosa asociación, que tamén viu aí unha carencia e a través dunha idea de Carlos Figueiras desenvolveu estes obradoiros e son cousas que funcionan. Eu cheguei a sustituir en moitísimos centros da Galiza e de verdade que preguntei en cales xa se tiña leccionado isto, algúns até coincidín que tiña leccionado iso eu propia, despois fun ali como sustituta, e notei que a mentalidade ou os preconceitos, a abertura mental, era moi diferente naqueles onde se leccionaban OPS pois cada ano ou unha vez cada 3 anos ou cando houvese unha remesa de diñeiro nese IES, a aqueles en que non. Así que se hai por aí alguén que é profesor ou profesora e teña uns cartiños aí da Xunta que non saiba moi ben en que gastar, pois contratades estes obradoiros que están moi ben.
Que bon, Carme, que recuperases tamén esta cousa, porque efectivamente, eu penso que, e de feito, así como na última parte da conversa, agora mesmo levamos xa como unha hora falando destas chaves que penso que son das principais. Para min, unha dos bloques tamén que me apetecía tratar para o remate eran como que liñas non vemos agora para transitarmos para mudar esta situación lingüística. E aí, pois, mesmo o exemplo das sementes, realmente as icastolas en Euskal Herria tamén naceron da iniciativa popular. Quer dicer, que non sei até que punto mellor aquí pois unha parte do galeguismo, do nacionalismo, da xente que defende a lingua, tamén tivo, ou durante algunhas décadas se colocou moita expectativa en que a administración, non? Isto ten que se resolver xa, máis que non vai resolver. Non? Porque deixalo nas más da outra sempre ten este perigo. E penso que aí o reintegracionismo ten sido un exemplo, non? Pois con estes cursos das OPS, con tantas outras iniciativas que teñen salido. Está falando por aquí Miguel Penas tamén e di, John Amil, a semente é o primeiro paso para iso que tú comentas. Penso que tamén nesta liña que continúa. Debería ser o exemplo da pública, non? Até podría converterse na pública se ao final pois estivésemos facendo esa forza aí. Recuperando un pouco ou facendo un paralelismo con outra cosa que falamos antes temos que loitar por un obxectivo que é a Escola de Inmersión Lingüística Pública en galego. Que facemos entre tanto? Entón, mentre loitamos polo galego podemos aproveitar o portugués na tecnoloxía, mentre loitamos polo ensino público de inmersión lingüística en galego, claro que temos que facer cousas nós, porque nos vai a vida nisto, porque non podemos ficar sentades estar a velas vir. Entón, sí, claro, é imprescindible que fagamos algo, claro que sí. Mas, claro, eu falo de que temos que chegar tamén a conseguir a inmersión lingüística. Non que as sementes non sexan boas, obviamente, son necesarias e imprescindibles no momento actual. Como as icastolas, tamén no seu momento, e hoxe en día en moitas partes de Euskal Herria, sen icastolas non habería ensino prácticamente en euskera en Iparralde, baixo a administración francesa. E está a aumentar o uso do euskara en moitas partes de Iparralde precisamente grazas ás icastolas. Mas, claro, o objetivo ten que ser que todas as escolas de Iparralde, ou, no seu caso, todas as escolas da Galiza, teñan o galego. Porque hasta aí temos que camiñar. Ese está, claro. Perdón, que creo que me estou a repetir moito. Non, penso que, ou seja, a mí tamén me parece que o que deberíamos recoller así de resumo é todas esas vías son complementares e úteis, non? Quer dizer, quen queira dar a pelexa máis no institucional, pois vai ser útil, quen queira facelo de maneira autoxerida e dende xa vai ser útil, quen prefira recuperar conteúdos que xa existen en outros países da lusofonía, non? Porque, ademais, creo que non é só no lingüístico, sino tamén na amplitude de imaginario, non? Esa cosa que colocaba antes Carme sobre os libros de texto, de tamén é sair do marco, hai moitas veces esa comparativa tamén como cos mapas que había antes da aprobación da norma, non? E que se vía o galego no mundo e aparecían todos os países e de repente o galego no mundo e ese non tiña, non? Sí, iso marca todo o teu esquema mental é sobre ese mapa. No meu caso, sobre o mapa de pantalóns e foi-me negado todo ese mapa amplísimo. Pareceme triste iso, claro, que a nosa visión sexa así tan reducida, obviamente. Sí, sobre isto da lusofonía hai tamén aquí un comentario que non recollín antes, de Breo, que fala, levo 5 anos a morar no Porto, foi a mellor descuberta da identidade, como galego e como lusófono, que teve na miña vida, un mundo que se me abriu en varios planos, foi e está a ser impresionante. E ainda continúa, a ignorancia que temos na Galiza sobre a lusofonía e a lusofonía connosco é constranxedora, mas eu gañei conciencia que é unha estrategia política castradora. Bon, sí que penso aí que todas estas liñas posíveis pode ser estrategia de futuro. Para min, así como, non sei, vou recoller aquí o último comentario por non deixalo vacío de Xorxe, que che respostou antes, Carme, que decía, hola Carme, foi o Carlos Callón que publicou originariamente esa foto do manual escolar. Tamén me deixa contente esa nova forma de ollar a historia do portugués que vai aparecendo por cá. Pois,
Novas vías. A proposta que vos traía así como un pouco de feche era a de si podemos definir ou especular con que haxa unha mudanza de paradigma, non? Estes 40 anos de normalización sentaron de alguma forma unha idea de sentido común, non? Estou así como recuperando unha crítica á idea de normalización lingüística que lle escoitei a Isaac Lourido e el falaba de, realmente até que punto este marco, non? Que para nós era como o sentido común, non foi limitante ou non está a ser un teito hoxe. No sentido de entender que o modelo de normalización lingüística para Galiza era sempre asimilando este estado de cousas e este campo de xogo, un campo de xogo no que somos sempre a co-oficial, a acompañante, non? A subalterna do castellano. Ese mapa pequeno da Galiza, no que moitas veces incluso as persoas pois que pretenden que teñen boa intención, non? E que intentan defender a lingua fan sempre esa comparativa entre linguas dentro do Estado, cando mellor pois as condicións do éuscaro ou do catalán non teñen nada a ver coas nosas, non? Non sei como vedes vos, que novos desafíos, cara onde vamos, a aposta así, ou as apostas, esas liñas, concordades vos con esta crítica? Digo, por dicer que estamos contra a normalización case se non estamos, mas se cadra podemos ter unha aspiración máis alta para os próximos 40. Sí, eu creo que dicer que estás contra a normalización é case como unha heresía, non? Relixiosa. Mas sí que creo que foi un marco moi pequeno, foi pouco ambicioso. Recupero, por exemplo, a Mario Herrero, que fixo toda esa análise da ilusón da normalización, non? Que creo que tamén foi un traballo fundamental para esta crítica. Digo, non só así como unha consigna, mas tamén que xa hai un traballo detrás de análise de que non funcionou. Sí, eu teño claro que non funcionou. Ora ben, colocar aquí novas hipóteses, pois é moi complicado. O que me parece que herdamos foi unha mazá envenenada que é como pois un algo común no pensamento de moita xente, que é o importante é que fales galego. O demais tanto dá. Con iso chegamos aquí desde os anos 80. Entón, o importante é que fales galego, non, o importante é que ti teñas competencia en todas as destrezas do galego, non só falar, porque ao final esa cousa, o importante é que fales galego, esa enunciación, esa secuencia, non vos parece que é tamén moi dialectoloxizante? É dicir, o galego é só unha lingua que vale para falar e despois non vale para ter tecnoloxía, para escrever, para estar na administración, para ter cinema, que foi todo ese renuncio que fixemos ao longo de todos estes anos, porque o importante é falar. E o importante, ademais, é falar e dá igual como o fales, que é tamén algo que a min me chegou, porque o importante era iso, estar na práctica. E non, o importante é que cada día mellores e que cada día estexas nun novo patamar de incluir o galego na túa vida. Entón, por eso digo que eu creo que chegamos pois un pouco escasos, que nos a min soubome a pouco, sobre todo, o de normalizar, porque é o que dicías ti, Charo, parecía que sempre era, pois primeiro normalizamos e despois xa falamos da norma. E a norma é o envoltorio da lingua, ao final. Necesítala tanto para ser normal como a propia normalización. De calquera maneira, iso, herdar aquilo de o importante é falalo, como antes estabades tamén falando de portugueses que tiñan contacto con galegos ou galegos que ian a Portugal e todo iso, pois mirade, por exemplo, alguén que chegue de Coimbra aquí, pois a signalética que encontra está toda en español. Entón, tamén chegar a dicirlle, non, mira, que existe outra Galiza e a Galiza que existe é a que falan estas persoas. É dicir, tamén para un público lusófono é complicado encontrar esa Galiza que vemos nós, porque a escrita é o que permanece, e se a escrita non hai, é dicir, se eu son de Coimbra e estou con un grupo de 5 amigos, só vou comunicarme con eses 5 amigos na viaxe, nesa pequena viaxe que faga.
e fago, non sei, atesto o depósito de gasolina, fago unha compra no Corte Inglés e vou á catedral, todo iso é moi complicado que o encontres en galego. E aí foron moitas loitas que perdemos, porque non vai estar o galego, iso, na sinaléctica, no contacto visual que alguén teña connosco, non vai estar, porque non está. De calquera maneira, tamén quería puntualizar algo que me ficou aí atrás, non sei se era unha, o sea, algo que comentaban o Jon e máis o Gabri Fuentes. Para min o portugués non é un entretanto, non é, pois non está isto normalizado e, entretanto, temos o portugués como recurso. Para min non é un entretanto, é moitísimo máis que eso, primeiro porque é o meu traballo, e despois porque se comparamos o caso da Galiza co de Extremadura, eu penso que nos ruborizamos todos, porque o ensino de portugués na Extremadura, que non ten ningún tipo de lazo histórico nin cultural con Portugal, a lingua de Extremadura e Portugal non foi a mesma durante séculos, non fai falta que vos explique iso. O ensino de portugués na Extremadura é un piar fundamental e está a Junta de Extremadura ten iso como estratexia e como obxectivo comercial para o seu desenvolvemento como rexión. E aquí é algo que se ignora todos os días. Non pode ser que se esta lingua naceu na Galiza, nós sexamos menos competentes que alguén de Extremadura. Eu xa sei que alguén vai a Valença, compra toallas e é capaz de comunicar, mas moitas veces entendemos que comunicar é só iso. E comunicar é que ti saibas escrever un email formal, é que ti poidas entender unha serie sen lexendar, son moitos máis contextos que non pedir caldo verde no cru e verde en Valença. E iso é algo que tamén ten que entrar na mente das persoas, que o portugués vale para moito máis que para ir safando. É dicir, é algo que obviamente che vai comunicar e con todos eses outros países da lusofonía. Dá recursos no entretanto, sí, pero temos que apuntar isto como un valor que dure, ten que ser un valor fundamental. Para min é fundamental, claro. Claro, Obrigada, Carmen. Eu non estaba a falar de... O sea, estaba a falar do caso concreto de usar as variantes brasileira e portuguesa da lingua en cuanto non haxe unha variante galega da lingua. Mas, claro, iso é no caso particular de certos recursos que non estean disponibles nese momento tal. É diferente, claro, nós somos parte desa lingua, nós somos lusofonía ou como queiras chamarlle. Nós somos, a nosa lingua é a mesma que a deles. Temos que estar nese universo. E entón, a outros niveis, claro que temos que estar aí e temos que ser parte. E temos que... Non é un entretanto, é un novo mundo para inserir o galego nel e que descubrir. Porque está moi ben que nos digan que entre nós temos que falar en galego, mas... Ben, aquí quero introducir outra cousa para o debate, que é... Existe, está moi ben o argumento de que o galego é a nosa lingua, a lingua da nosa terra, e temos que defendela e querela porque é a nosa lingua, a lingua da nosa terra. Mas iso non chega a toda a poboación, por desgracia. É un argumento validísimo, e a mí, por exemplo, váleme. Mas non lle vale a un amigo meu que é fillo de pais castellanofalantes de Vigo, que ten avós, ten a lembranza dos avós que falaban galego ou un castrapo cando falaban con eles e non ten ningún tipo de apego, non é a súa lingua galego. Como convenzo a vosa persoa de que use o galego? Pois a utilidade é un recurso. E cando vou con ese amigo de viaxe ao Porto, de repente vexo que fala galego. E que consome cousas portuguesas. Entón eu penso que aí temos moito a gañar e que non podemos renunciar a iso porque temos que ter o galego nese mundo inmerso. E unha cousa non tira a outra. E pode ser a nosa lingua, a lingua que queremos moito e que amamos, e ao mesmo tempo estar inserido nun universo diferente que nos saque. Porque agora mesmo o galego é un anexo ao mundo castellano. E mesmo, voltando atrás das redes sociais, existe moito contacto polas redes sociais dos españois
con xente de Latinoamérica hoxe en día. E moito do español de Latinoamérica está a entrar no español europeu, no español ibérico. E iso permea no galego. E vexo eu xente diariamente usando cousas do castellano de Latinoamérica no galego. Que di hola aos meus panas. E di, está chegando por aí. Por que non nos chega polo lado do Brasil que existe un universo inteiro de neoloxismos de cultura que se está a facer, de cultura actual? Por que non collermos de aí e introducirmos iso dentro do galego? Iso só temos a gañar aí. E penso que estou a ser un pouco desordenado nos argumentos, mas é que é moi tarde e estou cansado, perdón. Non, eu até estás a falar algo que falei onte con Charo a propósito de unha experiencia que tivo Charo con Memorias dun neno labrego. E eu dixenlle iso mesmo que cando me dicían tes que falar galego porque é a lingua dos teus avós ou que asociaban galego tal vez a un mundo máis rural. Claro, é un mundo máis rural que eu xa non coñecía. Supoño que Memorias dun neno labrego conmocionou unha xeración e varias, pero para min, que os meus 4 avós, ningún dos 4 traballou no campo, o libro pasoume completamente ao lado, non fun capaz de conectar, sei que ten moitísimo valor literario, obviamente, e ademais polas circunstancias en que iso foi xestado. Pero concordo co argumento que dis, John, dese argumento dos sentimentos, digamos, dese aranga aos sentimentos, de tes que falar isto porque era a lingua dos teus avós, temos que xa ter en conta de que hai moita xente que non ten avós galegofalantes. Nun deses ops que fundar, preguntei se había algún neno galegofalante, eran 3, e dixeronme dos 500 que vas ter, non eran 500 xuntos, dixeronme, dos 500 que vas ter, non tes ningún. E dixen, entón, e cando foi o último neno galegofalante que houbo neste IES? E tampouco ninguén se recordaba de cando fora iso. Dixeronme, hai algún que dis que ten un avó que fala galego, entón pareceume, claro, eu nunca tiña visto unha realidade así, tan de caras e tan brutal. Dixen, isto temos que poñernos xa máis na obra para alterar isto, porque non pode ser. O argumentario ten que ser outro, evidentemente a estrategia ten que ser outra, porque senón non funciona. Exacto. E o público algo, non? Sí, para min era como que hai moito continuismo con esa análise, non, emocional e aínda resentida, e eu entendo, non, como con esa ferida da idea de clase, da idea, pois eso, da relación de subordinación das falantes, e incluso tamén da idea de responsabilización ou de culpabilización das falantes de castellano, moitas veces, non? En plan, tú que falas castellano, cando, de feito, se recuperades tamén unha das entrevistas que estamos facendo no PXL este ano, analizando estes 40 anos, Elías Torres colocaba aí algunhas chaves, non? De hoxe en día non estamos para poñernos exquisitas de as falantes de castellano, porque as falantes de castellano, pois, se cadra teñen unha mellor predisposición cara á lingua e como colocabas, John, pois que moitos outros argumentos son necesarios, máis dese de eu teño unha necesidade de resarcimento familiar porque a miña familia foi magoada ou porque eu fui magoada pola miña identidade como galegofalante. A día de hoxe isto é o máis infrecuente, ou seja, o que acaba de contar Carme é bestial e supoño que na década de 70 ou de 80 sería impensável, non? Aquí a chave da calidade tamén era unha cousa que non sería a ter en conta nesas décadas precedentes, claro, porque toda a xente podería falar galego con a cualidade óptima, unha fonética espectacular, e a día de hoxe iso, eu anotei aquí, non? Como unha das liñas é cualidade, como que esa cualidade é imprescindível para poder, primeiro, ser competente e depois para tamén ter aspirar a esa hexemonía, non? Para que non sexa a lingua doméstica, efectivamente, que era isto que tamén Eu tamén creo que unha das estrategias, se alguén me está a escoitar e fai parte do equipo docente, do gremio docente, xente, alumnos e alumnas que tedes así moi concienciados tamén en temas ecolóxicos, se lle falades de ecolingüística, ao final tamén terminan por entender esta cuestión.
porque fan un paralelismo entre pois, o planeta e as linguas, por exemplo. Mas, claro, aí ten que ser que ti coñezas ben o perfil de estudante que tes á frente de ti. Tendes algunha outra idea así para colocar? Estou vendo aquí uns comentarios de Xosé Ramón Pichel. Di, por en cuanto non teñamos a variedade galega da lingua reintegrada no portugués, podemos usar a tecnoloxía na tecnoloxía o portugués europeo ou brasileiro. Chegou tarde. Pichel, xa os falaremos isto. O galego RAC nega a utilidade da lingua. Aquí sí que fai así como non ese fincapé e continúa. Penso que no sistema estatal de ensino temos de ter liñas A e B. Non podemos esperar máis. E isto en paralelo coas escolas semente e outras que podan vir. O que pensades? Non sei se queredes recuperar, porque eu entendo que isto, Xosé Ramón, se queres recuperar o vídeo desde o inicio, podes ver que estivemos xa comentando así bastantes cousas de ensino. Sí. Eu medio insinuei que concordaba con esta idea, mas supoño que despois pode ver o vídeo e recuperar todo o que Sí, eu penso que sí. Agora mesmo como estrategias estamos xa así como intentando fechar, non? E para min era como intentar ver liñas, vías, desafíos. Bon, espérate, porque María Vilaverde volve por aquí, que a semente é onde hai vida, é onde nos quentamos o corazón. Di María Vilaverde, como mai, o facto de que os avós de meus fillos sexan galegofalantes é un argumento necesario e empoderar as súas netas. Defender o que é noso mexe en todo, e máis algunha cousa, mas sentiren que é útil a súa que máis sentiren que é útil a súa lingua. Sí, supoño que todos son como complementos, non? Claro, eu entendo que no caso da María pode ser que funcione. A miña filla só conserva unha avoa, que é a miña nai. E a miña nai fala en galego agora coa súa neta, é dicir, fala máis galego coa súa neta do que me falou a min. Entón, foi bo ter unha neta porque meteu máis galego na miña familia. Mas claro, non ten máis avós vivos que a miña nai. Entón, todos os argumentos, claro, se a alguén lle funcionan e existen outros que tamén poden ser complementares, pois perfecto, obviamente. Eu penso que nesta altura ahora que estamos non podemos renunciar a nada. A ningún, claro. Ningún dos argumentos podemos renunciar nunca. Non se trata de confrontar un contra outro, trátase de somar un e outro. E respondendo un pouco o que dicía o Pichel, tamén o galego RAC ten que entrar dentro da nosa estrategia. Non podemos negar que hai moita xente que vai querer galego RAC ou castellano. Se non ten galego RAC, vai ir ao castellano. Por moito que nos digamos, vai haber certa resistencia aí. Non podemos negar tampouco que haxa o galego RAC. Temos que loitar porque haxa tamén o galego RAC para esa xente que non quere o portugués, nin a norma internacional do galego. Porque non podemos renunciar a nada, non podemos renunciar a ninguén, non podemos deixar a ninguén fora porque estamos a ficar sen lingua. A situación hai 40 anos era que todo o mundo falaba galego, había unha inmensa maioría social que falaba galego que non estaba educada en galego, que non tiña acceso a cousas en galego. Hoxe en día temos o contrario. Que a xente non fala o galego tendo cousas en galego, tendo acceso en galego e sendo educada en galego. É unha situación completamente diferente. E o que temos que facer é que a xente chegue ao galego. E temos que mudar de estrategia. Falaba unha amizade miña que é profesor de portugués. Perdón, de portugués non. Hostia, estou moi cansado. De galego. que hoxe en día o galego estás ensinando como lingua, como lingua, dando por feito que a xente coñece o galego a nenos, a crianzas, nenos e nenas e nenes, que non coñecen o galego. Que non é unha lingua estranxeira para eles, para eles. Entón, é importante unha mudanza de estrategia radical e non podemos renunciar a ningunha destas estrategias, destes argumentos. Temos que xuntarnos todos, para facermos algo. Porque se non o facemos, xa quedamos en lingua. Entón, non podemos renunciar a nada. Temos que colaborar todos, dunha banda e doutra, isolacionistas e retiracionistas, luitar polo noso, polo sentimento quase patriótico da lingua e polo sentimento de utilidade da lingua, para que unha persoa que non ten ningún tipo de apego galego diga vou aprender galego porque quero vender melóns no Brasil.
e avante a venda de melóns no Brasil. Sabes, temos que... Bueno, melón non é un produto moi típico galego. Castañas. Castaños no Brasil. Pois vamos vender a ti no Brasil. Porque non podemos renunciar a nada. Temos que sumar, sempre sumar, porque estamos nun momento moi fulcral da historia da lingua. O que fagamos agora, o que aconteza agora no presente, é o que vai definir a lingua que van ter os meus netos. Eu creo que o que aponta Joan é superimportante. Cando dixeches que a estrategia para quen está a ensinar lingua galega é a mesma, tanto para quen sabe galego porque é galego falante como para quen non. E aí creo que hai un erro de base total, porque tampouco a didáctica é unha didáctica comunicativa, sempre os conteúdos son... Primeiramente xa temos varias horas ocupadas con literatura, que penso que é necesario, mas despois hai moito conteúdo que é de dialectoloxía, cousas que son, por así dicir, metalingüísticas, reflexión sobre a propia lingua, onde ao final tamén estamos perdendo tempo de comunicar. Entón, unha alumna pode saber moitísimo sobre Eduardo Pondal, só que cando lle preguntas o que almorzaches hoxe, é moi complicado ter fluidez para dicir pois unhas torradas e un copo de leite. Non é capaz. E aí, pois lembrome de nun simposio dos do ILGA propor esta idea de que tal vez o ensino de galego como lingua segunda ou coas estrategias de lingua estranxeira tamén creo que sería enriquecedor e fun un pouco menos que ostracizada do simposio, mas creo que últimamente sí que se está a reflexionar tamén nesta vía. Non foi un acerto didáctico isto. Se hoxe é o día en que estamos un pouco a analizar certos frutos, este non funcionou ben. Claro que eu agora estou a aprender euskara como estranxeiro nesta terra, entón vexo unha perspectiva de aprender unha lingua vindo de fora. E a min, pois, vexo moitos textos diferentes, teño vídeos, teño audicións de xente falando en diversas variedades da lingua para adquirir ese coñecemento, esa comprensión oral do euskara. E iso é algo que na vida tiven eu en galego. Eu en galego tiña a TVG, tiña a miña aldea, porque eu tiven a sorte de ter unha aldea onde se falaba galego cunha variante dialectal desa zona, e puden ter ese recurso que moita xente non ten, e hoxe en día menos. Pero eu, por exemplo, até que non entre na universidade, e porque me movín a ambientes galegos, para min a xente que falaba con seseo eran pouco menos que extraterrestres. Era como... Para min, a xente que dicía camiois, para min era unha cousa extraña que lera nun libro que non existía de verdade. Teria sido moi útil que a min, de pequeno, me puxesen audios desa xente, desas zonas, falando con naturalidade, esas diferentes variantes da lingua, e xa non só dentro da nosa fronteira, senón tamén xente de Portugal ou do Brasil a falaren tamén. E mesmo pode ser feito dunha perspectiva non necesariamente retencionista. O apuntamento lusófono nas aulas de galego faría moi ben, mesmo que sexa resaltando as diferenzas, porque de base está dando fe dunha intercomprensión lingüística, dunha semellanza lingüística. Porque non fai falta apuntar as diferenzas entre o galego e o castellano porque son diferentes. Mas entre o galego e o portugués sí, porque é máis o que nos une do que nos separa. Entón, eu penso que sí, que o galego debía, hoxe en día, mudar a maneira en que se ensina, porque a xente xa non é a que era a 40 anos. E tamén, por iso, xa con isto acabo, personalmente penso que a norma da RAC tiña máis sentido hai 40 anos, ou hai 50 ou hai 100 anos, cando había moita xente que falaba galego, era iletrada en galego, e só ata certo ponto en castellano, porque unha maneira de que esa xente aprenda dunha maneira rápida a ler en galego e a comunicarse en galego e escrever en galego, tiña
o seu sentido daquela, mas hoxe en día non, porque temos un ensino regrado que pode ensinar cualquier tipo de ortografía a xente. Por que non apostar por ortografía que é máis que nos une a un mundo que é máis útil? Non, pois eu creo que ten máis sentido hoxe en día. Que o que importa xa non é que unha persoa iletrada poda escrever a lista da compra en galego, senón que unha persoa educada poda escrever un correo formal en galego reintegrado para unha institución portuguesa. Ou que pode escrever nas redes sociais falando de tú a tú con xente do Brasil e de Portugal. Eu penso que o panorama é moi diferente e que nos está acompañando o panorama actual. Xusto a respecto disto temos un novo comentario, Lucía Cernadas penso que admitir que é necesaria a aproximación ao galego como lingua e complementa depois estranxeira é admitir que algo fallou na estrategia e ninguén gosta de admitir os propios erros. E tamén se lle ten moito medo á etiqueta estranxeira. Eu que son profesora de portugués, pois mira, a ensinanza de español como lingua estranxeira ten unhas siglas que é ELE, Español Lengua Estranxera. A ensinanza de francés como lingua estranxeira ten unhas siglas que é FLE. Pois co portugués existen as siglas PLE. E existe moito debate tamén no Twitter, redes sociais, etc., sobre ese E. Eu non teño eses complexos e por colocarvos un exemplo, por exemplo, a editora que fai os libros de español lingua estranxeira máis potentes chamase Difusión, está na Cataluña e é feita por persoas catalanoparlantes que te diría que son a favor da independencia do país e, entre tanto, teñen pois ese tipo de materiais dispostos, ben dirixidos, ben elaborados e a xente exporta eses materiais ou son usados aquí para a literacia das persoas que son inmigradas, por exemplo, e co portugués, entre tanto, estamos discutindo se ensina como lingua estranxeira ou como non, perdemos tempo de ensinalo. Pois, moito obrigada. Son as 9:30. Como vos quedades? Pois pasou rápido, foi así... Pasou rápido. Eu creo que saíron moitas cousas, non? Así como que se poden ir recollendo distintas ideas, penso que así de consenso era iso de que todas as mãos son benvidas, non? De que todas as liñas poden funcionar, que non hai que chegar ao cumio da montaña só por un camiño. O máis bonito da década de 20, non? É que aínda temos por facer. Que igual, non sei, eu pecharía aquí, non sei se algunha de vos querería complementar algunha outra cousa ou lle quedou algo aí no tinteiro, un comentario de última hora que queiran incorporar agora. Un desexo, pode ser? Un desexo. O seu desexo. Como pensades? Sí, eu desexo... Disculpa, Carme, iba a dicir que para abrir o dos desexos suxería unha mítica pregunta que fai sempre Valentín Faxín cando entrevista a novas socias da GAL, que lle pregunta como imaginas a foto lingüística, non? Ou a situación lingüística pois en 10 anos, por exemplo. Pois iso, se pode facer algo irreal e cousas que eu desexe e me saian do corazón, é que a pregunta de por que estudas portugués termine sendo ridícula. John, tes un poema similar ao que acaba de compartir? Eu non son tan poético, nin teño a cabeza agora tan ben para facer nada tan intelixente. Eu penso que, por desgraza, dentro de 10 anos vamos a estar nunha situación bastante semellante. Mas o meu desexo sería que aumentase a consciencia da necesidade o sea, que en 10 anos existe o consenso de que o galego ten que ser a lingua da infancia, porque penso que é fundamental, que unha cousa que vexo aquí na Guipúzcoa, que o normal é a xente falar en euskara os fillos. E é como hai un consenso de temos que falar en euskara as crianzas. E ves unha crianza e falas en euskara por defecto.
mesmo que tú sexas castellano falante. E penso que iso é unha cousa que temos que conseguir, non sei eu como, mas unha cousa que temos que conseguir e que desexaría que fose así dentro de 10 anos, é tamén que escrevendo como escrevamos, termos a idea na cabeza de que a nosa lingua é internacional e que haxa unha comunicación constante con toda a lusofonía. Sexa como for, o nivel que for, mas que exista esa consciencia de a nosa lingua é parte dese mundo. Vamos facer parte dese mundo, vámonos comunicar. Eso é o que desexaría. Vou luitar para que sexa así, mas veremos en 10 anos como están as cousas. Entrevístanos Sí. outra vez dentro de 10 anos. Facemos unha Molaba. cápsula. Sí, unha cápsula do tempo dentro de 10 anos. Vemos se ten razón o John ou eu. O futuro é pa nós, é o que nos fagamos, non? Aí tamén creo que podemos deixar aberto e convidar a todas as persoas que queiran pois unirse á defensa da lingua na medida das posibilidades de todas. Eu pecharía aquí, agradecería moitísimo pois a todas as compañeiras da GAL que están aí desde distintas posicións, pois traballando, contribuindo día a día tanto para esta serie de entrevistas como para o demais. Agradecer tamén a Deputación da Coruña que deu apoio a esta serie de a estes conteúdos. E vémonos por aí, nas rúas, nas redes, no Gali Twitter, no PXL. Despido aquí os comentarios. O Nedi foi genial. María Vilaverde di o reintegracionismo ten e vai conseguir chegar en pouco tempo á xente, mas por iso debemos deixar atrás quen demostrou non saber facer nada por normalizar. Tamén esta autocrítica tan necesaria, María, antes tamén Lucía Cerrades facía esa necesidade de darse conta tamén e de pôr encima da mesa os erros para non repetilos, non? Lucía Cernadas di, sexa agora de Deolinda como banda sonora deste peche. Era bo, ter un fío musical para acompañarnos agora. De Deolinda, aliás. E Xosé Ramón Pichel tamén di parabéns a todes, parabéns por este grande traballo. Xico, parabéns por este grande traballo. Moitísimo obrigada a todas as que estivestes aí acompañándonos tamén, que tamén fai máis sentido sendo así. Boa noite, tocará ir cear. Obrigada eu por me terdes convidado. Sí, eu mesmo, obrigadísimo por contardes comigo. Saúdos a Xico, a Víctor Garavana, que tamén di moito interesante, parabéns, a María, a Breo, ese sentido da comunidade tamén é o que ten sentido, non? Que estexamos pelexando aí. Despedímonos por hoxe. Boa noite. Beixiños. Saudinha.